Sentir e coñecer como é a vida dunha persoa con esclerose múltiple foi o que puideron facer os que se achegaron á carpa experimental instalada na Praza de San Marcos por Alucem. A Asociación Lucense de Esclerose Múltiple celebra estes días unhas xornadas con actividades como esta o abeiro dunha campaña nacional de sensibilización sobre esta enfermidade. O seu lema, empatiza coa EM. A Deputación de Lugo colabora coa entidade lucense a que achega 10.000 euros en apoio do labor que desenvolve na provincia para mellorar a calidade de vida dos doentes e das súas familias.